Número 7, el nuevo 38, luego de retirada en ponencia da número 8. Tenga palabra el señor Sánchez. Sí, muchas gracias. Bueno, o que imos debater un informe de ponencia resultado de das enmendas que se consideraron ben incorporar da oposición, oposición que sempre tivemos, por lo menos vou falar no noso caso, a intención de aportar todo aquello que mellorase a lei, e foi a actitude mantida, aínda que queremos que o resultado final do informe da ponencia non é satisfactorio para a Alternativa Galega de Esquerdas, nin moito menos, a pesar de estar satisfeitos de contribuir na nosa medida a que se mellorasen moitos ou algúns erros que nos criamos que tiñan, ¿no? Ben, é unha lei que moito nos tememos que vai ser efímera, porque é unha reforma máis da lei anterior e unha reforma que vai no sentido negativo, non afronta un cambio de modelo, non afronta os problemas profundos do urbanismo deste país, aínda por riba nos creemos que desprotexe aínda máis o noso patrimonio paisaxístico, ambiental e incluso patrimonial. Non afronta o cambio de modelo. Para mostra un botón, nos presentamos unha enmenda número 1 como unha declaración de intencións do que creíamos que debería de ser esta lei, esta nova lei para os novos tempos, non? Nos falábamos dos fins do urbanismo e nos definíamos cunha enmenda que foi rexeitada, aínda que só se incorporan unhas cuestións para nos menores, que decíamos que o urbanismo é unha función pública que ten por finalidade, o punto A, decíamos, garantir o acceso a unha vivenda digna e adecuada a todos os cidadáns nun contorno urbano e rural de calidade. Ben, isto parece sempre que son cuestións que non son importantes porque son principios que despois se cadra non se cumplen no resto do desenvolvemento da lei. Pero o que é certo é que aquí o Partido Popular foi coherente e no concreto tamén foi en contra de todas as enmendas que buscaban garantir que unha vivenda digna e adecuada para todos os cidadáns e sobre todo nun contorno urbano e rural de calidade, reducindo os niveis e os estándares de calidade e incluso cunha discriminación para nós moi grave dos concellos que teñen menos de 5.000 habitantes para os cales non é obrigatorio ter ou fixar estándares de calidade, non? Garantir a participación da comunidade nas plusvalías era o punto B. Garantir a participación da comunidade nas plusvalías era da exploración urbanística dos entes públicos. Esta é unha cuestión na que camiñamos hacia atrás. Se reduce a participación pública nas plusvalías xeradas polo urbanismo cando o urbanismo é unha acción pública e ten que revertir no público tamén as plusvalías xeradas e non no privado. Desbótanse cuestións que estaban na lei anterior nas que o público recibía parte das plusvalías xeradas polo deseño urbanístico. A C, asegurar repartición equitativa dos beneficios e cargas derivadas do plan entre os propietarios afectados polo mesmo. E o D, fomentar a participación real e efectiva dos cidadáns na ordenación e xestión urbanística. É unha ocasión perdida esta lei para incorporar outro xeito de participación pública. Seguimos coas pautas da lei do 56. É unha participación pública reactiva e non dos primeiros momentos. Nos creemos, e así o propuxemos nas enmendas, que había que cambiar o concepto. Quere dicir que a comunidade, nos concellos, debería de participar dentro do momento da elaboración da proposta e recibindo a información necesaria para que se pudese participar dun xeito consciente. Actualmente, a participación pública limítase a cuestións reactivas unha vez que hai unha proposta en riba da mesa e os veciños teñen que alegar e normalmente as alegacións van para casos particulares, pero non se permite a comunidade nin se fomenta que a comunidade participe xa en que plan xeral quero para o meu concello. Cales son as liñas que queremos? Queremos medrar, queremos mellorar a calidade, queremos ter solo industrial no noso concello, nos vale o solo industrial
aí a ciudadanía non ten e aquí non se lle dan instrumentos para participación, así como tamén se rexeita no artigo 2 a nosa enmenda sobre transparencia. Sobre transparencia, argumentando que a lei xeral de transparencia na administración xa é suficiente. Nos creemos que neste caso non é suficiente, habría que facer fincapé nestas cuestións. Tamén propoñemos, e se rexeitou, a figura da auditoría urbanística, unha auditoría que se fixese pública para que todo o mundo soupese a capacidade de xestión urbanística de cada administración. Creemos que era un elemento que melloraría. Despois incluímos neste artigo primeiro o principio de impulsar a renovación e regeneración urbanas, favorecendo a diversidade de usos, a aproximación dos servicios, as dotacións de espacios públicos, a comunidade residente, así como a cohesión e integración social. Xa sabemos que son intencións, pero para nós era moi importante plasmar cales son os nosos fins con esta lei. A cohesión, a integración social, unha cuestión que está moi presente nas cidades, a deixar de crear guetos, deixar de crear zonas das cidades que, donde vivan personas en función dos seus ingresos, e cohesionar socialmente a cidade. Tampouco se atende. Fomentar a regeneración e rehabilitación da cidade. Non ten sentido o enfoque desta lei nun país que ten 300.000 vivendas baleiras e que donde se viu unha destrucción paisaxística, unha ocupación de solos con interés paisaxístico, natural e patrimonial pola expansión urbanística das cidades, cando por unha parte hai vivendas baleiras e os centros das cidades están vaciándose de xente. Nos creemos que o enfoque debería de ser o contrario que se plantexa aquí, que se traduce na definición de solo urbanizable e solo rústico, debía de ser o contrario no sentido de frenar a expansión urbanística gratuita e priorizar a regeneración e rehabilitación. E decimos que se traduce na definición de solo urbanizable porque no artigo 23 a definición a lei contempla os terreos necesarios para o crecemento de poboación e actividade económica ou para completar a súa estrutura urbanística. Que significa os terreos necesarios para a actividade económica? Entra dentro tamén da actividade económica, actividade especulativa. Por exemplo, a creación de plusvalías pola recalificación de terreos rústicos a solo urbanizable. Eso é actividade económica, non se precisa. Nos propoñíamos que fosen os terreos que o plan xeral considerase necesarios e axeitados para satisfacer as necesidades da poboación atendendo os criterios establecidos nas directrices de ordenación do territorio. Non hai un enlace tampouco na lei do solo ás directrices de ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral. Nos creemos que deben de servir para algo esas directrices de ordenación do territorio e por eso creemos que a nosa definición é moito máis contida, evita moito máis a actividade especulativa e, por tanto, iríamos a unhas cidades máis compactas donde, por forza, se actuaría sobre a cidade construída e non se actuaría sobre os terreos para expansión. Tamén introducimos no artigo 23, no solo urbanizable, que aqueles terreos con 15 anos sen que fosen executados os planeamentos pasasen a rústico para evitar a retención especulativa, non? Despois, cando falamos de dotacións públicas, calidade urbanística, etc., esta lei permite que con incrementos de edificabilidade de ata o 30% non se este obrigado a incrementar as dotacións públicas. Non nos parece en absoluto conveniente. En solo rural celebramos que tamén se nos polo menos parcialmente se nos aceptase unha enmenda no sentido de que pasasen a ser actuacións incompatibles en solo rural, en principio as demolicións a gas que non teñan interese urbanístico ou patrimonial. Por outra banda, no solo rústico tamén vemos como hai unha evidente desprotección. Tamén na definición, na propia definición,
no sentido de que nos engadimos a definición terreos con especiais valores naturais, paisaxísticos, agrícolas, etcétera, e neste caso tamén ábrese a porta a exclusión dos terreos con consideración de rústico daqueles terreos que por razóns de interese de un desenvolvemento urbanístico racional poidan ser excluídos. Claro, facer eso sin definir máis cales son os terreos que poden ser excluídos para nós é completamente negativo, porque abre o lugar á arbitrariedade na exclusión dos terreos rústicos. Nós optamos máis por definir mellor, máis precisamente, o que un terreo que merece protección de solo rústico. Hai que ir a unha maior definición. En xeral, nas categorías de solo de especial protección, o que se opta aquí é por dúas cuestións. Por exemplo, na especial protección agropecuaria, que en principio non estaba incluída, celebramos lo que está incluída, pero só se refiren a terreos de concentración parcelaria e aqueles terreos que se atopen no catálogo da consellería competente, etc. Catálogos que non están elaborados. Catálogos que non están elaborados e non sabemos cando estarán elaborados. Por tanto, isto abre o terreo a desprotección. E nos presentamos a enmenda para definir todos aqueles terreos que teñan objetivamente cualidades que teñamos que preservar, tendo en conta que os solos agrícolas é un recurso non renovable. E incluso aqueles que, estando degradados, poidan haber actuacións de recuperación. Isto abre a porta a moita desprotección, igual que abre a porta a desprotección o solos de protección, de especial protección forestal, que é o mismo caso, quedarán desprotegidos, polo menos temporalmente, carballeiras e zonas boscosas que merecen protección. Por que? Porque unha vez máis se remite a un catálogo que non existe ou que non é ou que non son suficientemente exhaustivos, e se lle quita tamén o propio concello a potestade nas determinacións sobre solo rústico de protexer esas zonas se non están na normativa sectorial. É evidente unha cuestión de entrada total a desprotección, igual que o solo rústico de protección de espacios naturais. Nos ampliamos frente a unha visión moi restrictiva da lei, nos ampliamos e tamén lle damos autonomía municipal a protexer espazos naturais e zonas paisaxísticamente interesantes a que o concello poida protexelas. Igual que nas condicións das edificacións en solo rústico, camiñamos cara atrás, permítese a edificación en parcelas reducindo a parcela de 4.000 vixente a 2.000, por moito que se diga que evidentemente teñen que estar ligadas a unha explotación agraria, estamos indo en contra do que aprobamos, por exemplo, na lei de mellora da estrutura agraria, non? Nos tamén engadimos cuestións que melloren a protección da paisaxe en construcións que teñan máis de 300 metros, que se conte con un estudio de impacto e integración paisaxística, incluso das ampliacións daquelas edificacións que teñan máis de 300 metros de superficie. Rematando, señor Sánchez. Xa digo que ir rematando, me quedei moi corto. Bueno, hai moitas cuestións que non me dá tempo a debullar, e por último, sí, porque sei que é un tema de actualidade, cando falamos dunha lei efímera, xa o vimos, esta lei non soportou ni siquiera o período de ponencia, e se nos presenta unha proposta de modificación do artigo 144 xa cando estábamos na fase de ponencia, para que pretende, que pon como pretexto solucionar os problemas concretos dunha cidade, de Vigo, pero que en realidade está afectando os 314 concellos deste país, e se nos fai unha proposta donde se exclúe o proceso de participación pública e o trámite ambiental, e que con un simple informe dos servicios municipais se poida declarar de interés xeral. Ben, nos creemos que é unha fuxida cara adiante, unha improvisación máis, e que non é afrontar con seriedade a solución do urbanismo deste país, e nin siquiera de Vigo, que conta xa con figuras na legislación vixente que poden adaptarse para solucionar eses proxectos de interese xeral que teñan especial trascendencia para a cidade. Unha vez máis, non podemos escoller o camiño da improvisación
e o camiño da fuxida adiante que nos vai traer problemas legais nun futuro próximo. Gracias, señor Sánchez.